Que tal, saúdos? Pontevedra detecta un incremento de solicitudes para mudar as licenzas de baixos e locais comerciais na cidade. Segundo apuntan dende o Executivo, as xuntas de goberno local chegan estas peticións que buscan mudar o uso terciario destas propiedades a residencial. Con todo, din que non é posible saber se estes espazos se destinarán ao alugueiro turístico. De contado falamos deste asunto, tamén do plan especial da zona histórica de Pontevedra, que estes días está no centro do debate. O coñecido como Peprica foi aprobado por unanimidade hai 20 anos, pero agora os propietarios de pubs acusan o goberno local de perseguir as licenzas baseándose neste plan que consideran obsoleto. As súas reclamacións contan co apoio do PSOE e do Partido Popular, que levarán ao vindeiro pleno unha moción solicitando a modificación da norma. A empresa Pet Select da Pobra ampliará as súas instalacións cunha nova planta de produción no polígono boirense de Espiñeira. Ademais de incrementar a súa capacidade productiva, a nova factoría permitirá reducir a pegada de carbono grazas a un innovador proceso de envasado en cartón. O proxecto, cun investimento superior aos 20 millóns de euros, contará cunha axuda do Goberno Central. Visita de Alfonso Rueda ao CAN, o Centro de Acollida e Protección de Animais situado en Meis, xunto coa Conselleira de Medio Ambiente e o Presidente da Deputación de Pontevedra. O organismo provincial destinou case 1,5 millón de euros a renovar o contrato de xestión deste refuxio, que inclúe un novo servizo de control e esterilización de colonias felinas nos concellos. O máis que coñecido Poli Paco xa ten o seu propio libro. Trátase do axente máis célebre da Policía Local de Sanxenxo, unha personaxe que ensina a rapazada normas de seguridade viaria. A publicación, con ilustracións de distintas zonas do municipio, conta con diferentes actividades, xogos e mesmo códigos QR para acceder a cancións. Vaise lanzar unha tirada de 2.000 exemplares para repartir entre o alumnado dos colexios de Sanxenxo. E a elite da vela nacional dará se cita novamente nas instalacións do Club Náutico de Portosín. Será do 1 ao 8 de maio coa disputa do Campeonato de España da clase ILCA 4. Na proba participarán uns 150 regatistas chegados de diferentes puntos de todo o territorio español, de idades comprendidas entre os 15 e os 18 anos. Son algúns dos asuntos que imos abordar de contado aquí nas Novas do Día. Comezamos. Pontevedra detecta un incremento de solicitudes para mudar as licenzas de baixos e locais comerciais na cidade. Segundo apuntan dende o Executivo local, as xuntas de goberno local chegan estas peticións que buscan mudar o uso terciario destas propiedades a residencial. Non é algo masivo, segundo din, pero sí continuo. Pero o Concello é unha boa nova porque incrementa a oferta de vivenda na cidade, aínda que matizan que non é posible saber se estes espazos se destinarán ao alugueiro turístico. Pois ben, últimamente sí que estamos vendo isto e en parte alégranos porque na maior parte dos casos se trata de locais comerciais pois que estaban obsoletos, que non podían utilizarse xa para negocios porque non cumplían o mellor con normativa sectorial, incluso en primeiras plantas que se utilizaban moito para oficinas, e agora co teletraballo e todo o tema das novas tecnoloxías pois quedaron máis sin uso e estaban competindo en prezos que estaban moi elevados en Pontevedra con locais comerciais, pois agora estánse pedindo cambio para usos residenciais. Isto provoca que se lle dea un novo uso a locais que estaban baleiros e iso pois tamén nos alegra porque aumenta a oferta de vivenda en Pontevedra. Pois seguimos en Pontevedra porque o Concello defende o seu plan especial de protección, reforma e conservación do conxunto histórico-artístico, máis coñecido como Peprica. O documento fora aprobado no 2003 co apoio de todas as forzas políticas para frear o deterioro da zona bella pontevedresa e a proliferación do ocio nocturno. Agora, máis de 2 décadas despois, os propietarios de pubs do centro histórico acusan o goberno local de perseguir as licenzas baseándose neste Peprica que consideran obsoleto. As súas reclamacións contan
contan co apoio do PSOE e o Partido Popular, que levarán ao vindeiro pleno unha moción solicitando a modificación da norma na procura dunha solución urxente ao peche de locais de ocio nocturno. O Executivo local, pola súa banda, defende aferramente e asegura que moitos dos problemas que teñen estes establecementos son relativos a normativas que non son competencia municipal, como a de accesibilidade, a de incendios ou as condicións de insonorización. Defenden, ademais, que grazas ao PEPRICA a convivencia entre a veciñanza e a hostelería nocturna é armónica, polo que non apoian un cambio que permita a proliferación sen control destes negocios no centro histórico. Onte, a tenente de alcalde Eva Vilaverde xa adiantaba que o BNG non apoiará a moción do Partido Popular. Recórdolle o Partido Popular como estaba o centro histórico cando gobernaban eles. Este PEPRICA permitiu poñer en orde, dignificar o centro histórico, e o centro histórico que ten neste momento a cidade de Pontevedra é modélico e é a envexa de moitas cidades. Entón, ollo co que queremos facer e o que queremos modificar, porque efectivamente aí sí que non vai a encontrar o Bloque Nacionalista Galego e o goberno do Concello de Pontevedra en modificar instrumentos que serviron para dignificar, entre outras cousas, o centro histórico que eles aquí insinúan que está tan mal e que tantos problemas hai da hostelería, e aí sí que non coincidimos. Pois o Partido Popular levará ao pleno da Deputación de Pontevedra a polémica pola paralización da última fase do Paseo a Marín. A través dunha moción, a formación busca o apoio de toda a corporación para solicitar ao Ministerio de Transición Ecolóxica que mude a súa decisión respecto desta obra. No va a hacer y no va a ejecutar esa segunda parte, una segunda parte que, como digo, ya estaba programada y estaba diseñada desde el gobierno del Partido Popular. Eso es inadmisible, eso no lo podemos tolerar. Pedro Sánchez no solo no invierte en Pontevedra, no invierte en la provincia ni en la ciudad, y sus socios de gobierno, que son el BNG, no han sido capaces de pedir algo tan básico como ejecutar y que se termine una obra que uniría a Pontevedra y Marín, y que una obra ahora mismo es un paseo que no lleva a ninguna parte. Nuestra gran preocupación, y así lo manifestamos desde Marín, porque ya tuvimos un pleno, ya tratamos una moción presentada por el Grupo Socialista que fue apoyada por unanimidad de toda la corporación, nuestra gran preocupación es cómo se va a ejecutar este segundo tramo, por dónde va a ir, que se conserven los 2 carriles de la autovía, porque es fundamental para un puerto como el que tenemos de interés general que tenga esa comunicación, y a día de hoy vemos que está muy verde todavía, que no hay proyecto o diseño o que nos diga por dónde va a ir. E aínda en Pontevedra seguimos con reaccións ao balance que o goberno local fixo a principios de semana sobre a saúde económica das arcas municipais. O Partido Socialista pon o foco na porcentaxe de execución dos cartos destinados aos investimentos, un capítulo no que só acadou o 30%. Os socialistas aseguran que é unha cifra alarmante que pon de manifesto a parálise na que o BNG ten sumida Pontevedra. O Partido Socialista fai unha interpretación dos datos económicos do Concello de Pontevedra ben diferente a que presentou a principios esta semana o concelleiro de Facenda. Iván Puentes apunta que a execución dos orzamentos do 2023 foi do 64%, a máis baixa de todo o mandato anterior, e que no capítulo de investimentos o chegou ao 29,9%. A realidade traducida a cifras é que neste capítulo de obras, neste capítulo de investimentos reais, o Concello de Pontevedra deixou sen executar 25 millóns de euros. E máis, dio informe de intervención que deses 25 millóns de euros que quedaron sin investir, que quedaron sin gastar en necesidades os veciños e veciñas de Pontevedra, 17,7, é dicir, a meirande parte deses 25 millóns de euros, nin siquiera chegaron a ser obxecto de iniciación de ningún expediente. Pro voceiro socialista, a execución foi raquítica e demostran a parálise na que asegura está inmerso o Concello de Pontevedra. A liquidación do orzamento ven a demostrar pola vía dos informes técnicos, pola vía dos informes municipais, da interventora municipal nada máis e nada menos, algo que levamos case un ano denunciando desde que botou a andar este mandato municipal, que é a parálise do goberno municipal de Pontevedra, a parálise do BNG á fronte desta cidade, por unha parte, por falta de acción política, por estar superados, por estar absolutamente desbordados na xestión municipal. En canto ao remanente que se podería incorporar ao orzamento de 2024, que os socialistas cifran en 35,2 millóns de euros, Puentes advirte o BNG terá que dialogar na procura de acordos.
O PSOE vai partir, efectivamente, das propostas que planteou para negociar o orzamento municipal do ano 2024 e que non tivemos a sorte de ser aceptadas por parte do Goberno municipal e esperemos que agora teñamos a sorte de que sexan escoitadas. Sempre con actitude, por suposto, de diálogo, como fixemos no orzamento, e de chegar a puntos intermedios de entendemento. Nós nunca partimos de posturas maximalistas, pero sí que partimos da necesidade de que hai determinados temas na cidade dos que hai que falar. Puentes criticou tamén a política de persoal do Concello, tendo en conta que no capítulo dedicado a estes gastos a execución apenas superou o 93% e que moitos servizos municipais están, dixo, infradotados de persoal. A empresa Pet Select da Pobra ampliará as súas instalacións cunha nova planta de produción no polígono boirense de Espiñeira. O proxecto, cun investimento superior aos 20 millóns de euros, contará cunha axuda do Goberno Central para a promoción da economía circular. A subdelegada do Goberno na provincia da Coruña visitaba esta mañá as instalacións da empresa Pet Select na Pobra, que vende a resultar beneficiaria dunha axuda de 4,4 millóns de euros no PERTE de Economía Circular. Esa aportación por parte do PERTE de Economía Circular de 4,4 millóns de euros para afrontar estos novos proxectos nesta zona que van a suponer un pulso importante non só na súa economía e no que respecta a xeración de emprego, senón tamén a esa aposta na que estamos todos, as administracións e as empresas, por mellorar o noso entorno e, dende logo, por reducir esa pegada ecolóxica. O obxectivo da empresa especializada en alimentación de mascotas é ampliar as súas instalacións cunha nova planta no polígono de Espiñeira, en Boiro. Ademais de incrementar a súa capacidade produtiva, a nova factoría permitirá reducir a pegada de carbono grazas a un innovador proceso de envasado en cartón. Este proyecto nace del desarrollo en colaboración con Tetra Pak Suecia de una máquina cuyo primer prototipo está instalado aquí en Pobra, capaz de fabricar envases de menos de 100 gramos de alimento que puedan sustituir a los envases realizados con plásticos multicapa no reciclables, a las latas. Estos envases de cartón tienen un 80% menos de huella de carbono que las latas en el análisis del ciclo de vida del producto. Y bueno, es la herramienta necesaria para nuestra visión como ser el socio sostenible de las marcas europeas, americanas, incluso chinas, que quieran reducir la huella de carbono de sus alimentos, poderles responder con capacidad instalada para poderlo fabricar de aquí en adelante. O investimento total do proxecto ascende a máis de 20 millóns de euros e o prazo temporal apunta a finais de 2025 para a súa posta en marcha. E a Pobra acollerá a Asamblea Anual de Comuneiros de toda Galicia. Entre os puntos a tratar figuran dous de especial relevancia: a tramitación da nova Lei de Montes, que pretende aprobar a Xunta, e as alegacións presentadas ao proxecto da planta de macrocelulosa en Palas de Rei. Representantes dunhas 80 comunidades de montes de toda Galicia daranse cita este sábado na Pobra para participar na Asamblea Xeral de Comuneiros, que dará comezo ás 10 da mañá no Teatro Elma. Na orde do día figuran temas de vital interese para o sector, como a nova Lei de Montes que pretende aprobar a Xunta de Galicia. Unha norma polémica, posto que os comuneiros entenden que abre a porta á privatización dos montes veciñais ou eliminar a súa condición de imprescriptibilidade. Eliminar o carácter xermánico da propiedade veciñal, intentando volver a redefinir o concepto de veciño e veciña comuneira, eliminando un dos carácteres desta propiedade xermane que é a imprescriptibilidade e, sobre todo, dotando de persoas xurídicas como montes, que significa eliminar este tipo de propiedade como carácter xermánico para proceder a súa privatización. Se isto será bastante grave, agora ainda máis, porque agora xa non é modificación, vai ser unha nova lei de montes veciñales, co cal todos os temores que teñamos nós de que iban a intentar eliminar o carácter xermánico, caso podemos confirmar. Mediante os medios administrativos, mobilizadores, presentación de enmendas, recolle de asignaturas, para intentar parar este que nós, por falarlo claramente, significa simple e lisamente un roubo descarado dos montes veciñales en Mancomún. Tamén se dará conta durante a Asamblea das alegacións presentadas á macrocelulosa textil que Altri pretende desenvolver nas terras de Ulloa. A entidade oponse frontalmente a este proxecto pola súa repercusión nas explotacións agrogandeiras da zona, que verán reducida a súa capacidade produtiva, levando o peche a moitas delas coa consecuente perda de poboación no rural. Parécenos que non é un proxecto acaído
para Galicia por dúas razóns. Primeiro, vai incrementar ainda máis as terras dedicadas ao cultivo de eucalipto, e despois outra cuestión tan importante é que vai incidir fortemente na zona onde se vai instalar, que son as terras de Ulla, porque ali hai bastante produción agrogandeira, hai empresas mesmo de producións ecolóxicas que teñen como base o sector primario para a súa produción, e van a verse ou mermadas na súa actividade económica ou mesmo abocadas ao peche. Outros dos puntos a tratar son a ilegalidade do cobro do IBI ás comunidades de montes por parte de algúns concellos e a presentación dun informe sobre montes veciñais que está a piques de ser publicado. En máis asuntos, Alfonso Rueda asegura que para a Xunta é prioritario o cuarto xulgado de Vilagarcía. O presidente apunta que é o Ministerio de Xustiza o que ten a última palabra. Indica que, en canto o Goberno Central o aprobe, a Xunta porase a traballar para construir a nova sede xudicial. Si aparece nesa relación, nos o pedimos, nunca poden ser todos que se piden. Quen ten que esa última palabra en priorizar, si tuviéramos nos ou si nos queren pasar esa competencia, pues entonces xa empezamos a falar de outra cousa, pero ahora mesmo non podemos e non é así. Por tanto, o gallá que apareza nesa priorización que finalmente manda o Ministerio, que quen ten a última palabra, e a partir de aí nos faremos o que nos toca, que é darlle espacio, habería que facer unha infraestructura nova e todos os medios materiais para que o suiza que viñere ese cuarto xulgado, o letrado ou letrada judicial, e todo o demais que non lle corresponde á Xunta de Galicia, eso farían eles, todo o demais estaríamos dispostos a facelo. Bueno, pois son declaracións de Rueda no seu primeiro acto na nosa contorna logo da súa toma de posesión desta fin de semana como presidente da Xunta. Visitou o CAN, o Centro de Acollida e Protección de Animais, situado en Meix, xunto coa conselleira de Medio Ambiente e o presidente da Deputación de Pontevedra. O organismo provincial destinou case 1,5 millón de euros a renovar o contrato de xestión deste refuxio, que inclúe un novo servizo de control e esterilización de colonias felinas nos concellos. Nas instalacións do CAN da Armenteira en Meix hai nestes momentos 288 cans en fogar. Este centro de acollida e protección de animais presta servizo a 52 concellos adheridos á provincia. Esta mañá o presidente da Xunta e a conselleira de Medio Ambiente visitaron o refuxio na compaña do presidente da Deputación. O centro, de titularidade provincial, vende renovar o seu contrato de xestión por 1,4 millóns. Inclúe un novo servizo de control e esterilización de colonias felinas nos concellos. De poñer recentemente en marcha unha acción que era demandada por os ayuntamentos e nós que xa me tedes escoitado moitas veces nese proceso de escoita que facemos, pois é que tratamos de atender no último contrato de xestión que lanzamos, por se incluía o control de colonias felinas en concellos de menos de 20.000 habitantes, donde comeza con unha parte de identificación dos mesmos e logo todo o proceso que acaba aquí ca esterilización, pero que volve outra vez aos gatos a colonia felina. Na visita fixeron un chamamento á adopción de animais en centros como este. Luis López aproveita para poñer en valor o traballo feito polo CAN dende a súa posta en funcionamento no 2013. Salienta que no que levamos de ano, de aquí saíron xa 170 cans. Desde o ano 2013, que se puxo en marcha, se fixeron máis de 5.000 adopcións. O ano 2023 foron case 600 e no que levamos de ano 170 adopcións. En un conxunto que agora temos aquí nas nosas instalacións 288 animais. Eu quero facer un chamamento a que acoidan, que adopten animais. O presidente Alfonso Rueda sumouse tamén a ese chamamento a prol das adopcións. Nese sentido, destacou unha das primeiras medidas adoptadas polo primeiro Consello da Xunta celebrado este luns tras a toma de posesión dos conselleiros. O Goberno galego concederá axudas de ata 150 euros a quen adopte mascotas neste tipo de refuxios. Que saiba que vai ter esa axuda da Xunta de Galicia en canto aos gastos iniciais. Eu estou seguro de que non son eses gastos iniciais os que determinan a decisión de adoptar ou non, porque é unha decisión moito máis trascendente, moito máis responsable, moito máis duradeira, pero sempre un estímulo e sempre unha maneira de que a xente se anime. Por lo tanto, eu animo a todo o mundo a que mellore a súa vida adoptando un can abandonado. Ningún dos cans que está aquí seguro que se merece estar, pero o que sí que merecen é ter unha segunda vida, e seguro que hai xente que está deseando querelos porque eles están deseando querer a alguén. A esta liña de axudas poderase optar xestionando a adopción da mascota nalgúns dos 39 refuxios de animais autorizados en Galicia, entre eles o CAN da Deputación de Pontevedra.
Recepción no Concello de Vilagarcía. Os deportistas Pablo Barreiro e Alba Díaz veñen de proclamarse campións de España na clase 420 de vela. Ampliamos despois da publicidade. Aquí continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. O Concello da Pobra volverá a conmemorar o Día Internacional de Monumentos e Sitios cunha visita comentada polas casas institucionais da vila. A ruta que se vai desenvolver o domingo partirá do cruceiro de Entrevilas e rematará no consistorio con parada na Casa da Cadea. Hoxe, 18 de abril, conmemórase o Día Internacional de Monumentos e Sitios. Para celebralo, o Concello da Pobra programou unha ruta guiada que se desenvolverá o domingo para poñer en valor o patrimonio histórico e cultural da vila. O terceiro ano que se vai a facer é unha actividade que está moi ben acollida por a nosa veciñanza, precisamente por as veciñas e veciños do noso Concello, porque é unha actividade que gusta, porque o obxectivo é eso, pois dar a conocer os sitios de patrimonio que temos na Pobra do Caramiñal e, bueno, é acercar un pouco a historia á nosa xente. Entonces, lles gusta. O ano pasado tuvemos pois, alrededor de 40 e pico, casi 50 persoas, un bo grupo. É unha sorpresa agradable que unha xornada na que se mezcla o divulgativo, pero tamén a veces o dato científico ou o dato pouco conocido, pois teña esa aceptación de público. Nos vemos gratamente sorprendidos, incluso eso foi o que nos animou logo a facer durante o verano e durante o outono tamén outros paquetes de visitas polo patrimonio cultural. Nesta edición, o percorrido, que leva por título As casas institucionais dos concellos do Caramiñal e da Pobra, inclúe 3 paradas, o cruceiro de Entrevilas, a Casa da Cadea e a Casa Consistorial. A hora de celebración será ás 11:30, e os sitios que se van a visitar pois son a Casa da Cadea, que recentemente pois pasou a formar parte do patrimonio municipal, ademais foi casa consistorial en un momento determinado da súa historia, a Casa Consistorial do Concello e o cruceiro de Entrevilas. A visita é de balde, aínda que os interesados deberán inscribirse previamente no Museo Valle Inclán ou a través dos teléfonos 981 83 1662 ou 681 17 3484. E máis de 50 establecementos participarán na campaña do Día da Nai que vai poñer en marcha a Asociación de Empresarios de Ribeira dende mañá ata o 5 de maio. Os clientes que realicen as súas compras durante este período en calquera dos establecementos adheridos deberán subir os tickets á web da patronal para entrar no sorteo de premios. O agasallo principal será un vale de compra de 1.000 euros a consumir nun día nos distintos negocios participantes. Sortearánse ademais 20 entradas para unha sesión de masterclass de estilismo e 4 cestas da compra valoradas en 50 euros. O sorteo realizarase o día 6 de maio a 1 da tarde na sede da asociación. O Centro Sociocomunitario da Pobra estrea equipamento informático. Dispón de 8 portátiles, 2 monitores e unha televisión de 55 polgadas para facilitar o acceso a internet aos maiores, reducindo así a fenda digital. O Centro Sociocomunitario da Pobra dispón dunha aula de informática totalmente renovada. Tras a reforma das instalacións, a Fundación La Caixa vende dotala de novos equipos de manexo máis doado para facilitar o acceso a internet dos seus usuarios. Antes o que tiñamos eran uns equipos que tiñan pois a torre que, aínda que neste caso era de mesa, pois ocupaba bastante, con uns monitores de menos de 20 pulgadas, e todo eso sustituíuse agora pois por portátiles. En este caso son 8 portátiles e 2 monitores cunha pantalla de 24 pulgadas que está pensado para persoas pois con algunha dificultade visual, non? O sistema ahora é moi fácil e moi cómodo para os usuarios. Temos unha torre de carga onde eles, cando acceden á aula, pois collen o seu portátil que xa está totalmente cargado, sitúanse no sitio que eles prefiran, continúan a clase e unha vez que remata a clase, pois o que fan é a inversa, collen o portátil e volven a depositar no armario de carga para
para que siga cargando durante toda a noite e ao día seguinte pois volva a estar ao 100%. Ademais do uso libre da aula, o centro programa cursos informática para reducir a fenda digital e facilitar a xestión de tarefas cotías a través da web. Precisamente para evitar a brecha digital que as persoas maiores, do que se trata é que eles non queden desconectados. Hoxe en día é unha sociedade cada día máis digitalizada, entonces non podemos quedar ao marxen. E o que estamos facendo dentro da Fundación La Caixa son talleres moi intuitivos, moi prácticos e onde se vexa pois que o día a día que está presente en este tipo de talleres. Por exemplo, o taller anterior no que estaban internet no teu día a día, pois tratase eso, de facer esas cousas habituales que podemos facer dentro da casa por internet, desde pedir cita no médico, as recetas, na Seguridade Social, en calquer organismo. Estes cursos desenvolvense durante todo o ano, a excepción dos meses de verán, e contan con gran demanda. O máis que coñecido Poli Paco xa ten o seu propio libro. Trátase do axente máis célebre da Policía Local de Sanxenxo, unha personaxe que ensina a rapazada normas de seguridade viaria. A publicación con ilustracións de distintas zonas do concello conta con diferentes actividades, xogos e mesmo un código QR para acceder a cancións. Vanse lanzar 2000 exemplares para repartir entre o alumnado dos colexios do concello. Aprende seguridade viaria co Poli Paco. Ese é o título do libro protagonizado polo axente máis famoso da Policía Local de Sanxenxo. Trátase dunha publicación que busca complementar as actividades formativas que impulsa dende hai anos Abelardo Martínez. Trátase dun libro coas claves da educación viaria con distintas actividades e xogos e adaptado á realidade do concello. Aproveitamos para que os rapaces poñan a súa dirección, porque é moi importante que sepa onde viven, pois se algún día teñen que chamar a unha emergencia. E ao mesmo tempo, nesa unidade didáctica, ao final de todo, aparece todo o noso municipio, coas parroquias. Unha aprendizaxe que se usa ao revés, partindo da educación viaria, a rapazada aprender outras cousas. Cando antiguamente a educación vial se daba nos coles, os profes utilizaban as asignaturas transversalmente para dar educación vial, es decir, o de matemáticas, por exemplo, aproveitaba que estaba dando as formas geométricas para enseñar as señales. Bueno, pois nós aquí facemos ao revés, o sea, temos as señales dunha unidade didáctica, temos as señales como temos aquí, e aproveitamos para que os pais na casa con esta unidade didáctica ou os profes tamén e aproveiten para explicar as formas geométricas, o cuadrado, o triángulo, o círculo. O libro conta tamén con cancións ás que se pode acceder a través dun código QR. As ilustracións xogan tamén unha parte fundamental desta publicación, que son un dos grandes reclamos para os máis pequenos. Yo de repente pintaba un parque y me decía, bueno, pues en vez de un parque, ¿por qué no haces el parque de la panadeira de aquí de Sanxenxo? Entonces, pues también gracias a todas las ideas que ha tenido él, que han sido maravillosas, pues hemos podido conseguir hacer un cuento hablando de nuestro municipio y de nuestro concello, de todas las cosas tan bonitísimas que tiene, los paisajes y... Desta publicación vanse editar 2000 exemplares para repartir entre a rapazada. Van a ser repartidos este curso para os nenos de primeiro de primaria ata cuarto de primaria. E o curso que ven serán repartidos a nenos de sexto de educación infantil e primeiro de primaria. Dende o goberno local salientan ademais que o municipio é un referente en seguridade viaria dende hai 30 anos. Nesa liña din que queren seguir avanzando e implementando novas medidas. O seguinte obxectivo, os camiños escolares seguros. Recepción no Concello de Vilagarcía. Os deportistas Pablo Barreiro e Alba Díaz veñen de proclamarse campións de España na clase 420 de vela. Foi nun campeonato que acaba de celebrarse en Augas da Bahía de Cádiz. Barreiro, de 16 anos, compite no Real Club Náutico de Sanxenxo, mentres que a súa compañeira de embarcación é do Club Náutico Marina Coruña. Os dous foron recibidos esta tarde no Salón Nobre de Rabella polo alcalde de Vilagarcía. A xesta tivo lugar en Augas da Bahía de Cádiz a comezos deste mes. Alí o vilagarcián Pablo Barreiro e a súa compañeira Alba Díaz fixéronse co Campeonato de España na clase 420 de vela na modalidade mixta. Hoxe os dous mozos foron recibidos no Concello de Vilagarcía polo alcalde da cidade e o concelleiro de Deportes, nun acto que tivo lugar no Salón Nobre de Rabella. O seu triunfo chegou logo de dúas boas mangas que lle permitiron afianzar o liderado na súa clase. Conseguiron unha diferenza abismal con respecto ao seu principal competidor, pero tanto o vilagarcián como a coruñesa
Vela amosar unha gran capacidade de adaptación, tendo en conta ademais as condicións cambiantes coas que se atoparon, en especial cos cambios de vento. Pablo Barreiro, de 16 anos, compite no Real Club Náutico de Sanxenxo, mentres que a súa compañeira de embarcación é do Club Náutico Marina Coruña. O seguinte reto para as tripulacións da selección galega serán na Copa de España de San Sebastián, que vai ter lugar do 25-28 deste mes, coa clasificación en xogo pro Campeonato de Europa da clase. E Portosín acollerá do 1 ao 5 de maio o Campeonato de España da clase Ilka 4. Na proba organizada pola Federación Española de Vela e o Real Club Náutico de Portosín participarán uns 150 regatistas chegados dende diferentes clubs de toda España, de idades comprendidas entre os 15 e os 18 anos. Será do a élite da vela nacional darase cita novamente nas instalacións do Real Club Náutico. Na proba presentada esta mañá tomarán parte uns 150 regatistas, chegados dende diferentes clubs de todo o ámbito nacional, de idades comprendidas entre os 15 e os 18 anos. Todos eles pelexarán por facerse co título nacional. Es, yo creo que la clase olímpica más extendida a nivel mundial, parte del por qué nosotros organizamos este evento es por esto, es una clase que tiene una inmensa repercusión, está dividida a su vez en 3 subclases, ILCA 4, ILCA 6, ILCA 7, en las 2 superiores es olímpica, olímpica masculina y olímpica femenina, en este caso es la clase juvenil, vamos a tener 150 niños de todas las comunidades de España, intentando hacerse pues con el título de campeón de España entre 15 y 18 años. Dende o Náutico sonense parabenizáronse pola elección por parte da Real Federación Española de Vela das súas instalacións para poder acoller este tipo de probas do máis alto nivel competitivo, agradecendo tamén ás empresas patrocinadoras, en especial o seu socio de honra, o empresario Ramiro Carregal, a súa colaboración para facer posible levala a cabo. Se debe en gran parte no solo a la voluntad de todas las partes que queremos tirar por el deporte y apuntar en el disfrute de la vela y el deporte juvenil sobre todo como parte fundamental de nuestros proyectos, también los patrocinadores que lo hacen posible. Tanto a don Ramiro Carregal Rey, que siempre es un placer poder estar con él, tanto nos apoya, tanto a Frinsa, Gadis, el Concello en sí, a la Cofradía Azul Portosín y a Feiraco por su apoyo y ayuda en esta y en tantas otras obras, eventos sobre todo deportivos desde el punto de vista juvenil. Para o Concello sonense esta regata suporá tamén un gran escaparate para dar a coñecer as enormes potencialidades que presenta o municipio. Nós como Concello colaboramos estreitamente co Club Náutico a nivel deportivo e nada, que disfruten de 5 días de regatas do mar e que disfruten sobre todo do noso pobo. O día 1 terá lugar a cerimonia de inauguración para desenvolver os días 2 e 3 as probas clasificatorias. Os días 4 e 5 están reservados para a final, nos que se decidirán os campións de España desta disciplina, tanto en homes como en mulleres. Pois así, con Vela poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, o programa Orixe Calidade con toda a información do sector vitivinícola. Como sempre, graciñas por estaren aí.